Voto a Ciga Ensino porque non se dobrega e cree na mobilización para loitar polos meus dereitos. Voto a Ciga Ensino porque é o sindicato que está cando fai falta. Voto a Ciga Ensino porque me acompañou en todas as loitas desde que cheguei ao ensino. Voto a Ciga Ensino porque é o sindicato que mantén a defensa da legalización do ensino como un elemento esencial nas súas propostas. Voto a Ciga Ensino porque non fai o contrario do que di e ten en conta as nosas propostas á hora de negociar. Eu voto Ciga Ensino porque foi quen loitou incansabelmente e segue a loitar con firmeza contra a LOMCE e porque foi quen promoveu con éxito a necesaria mobilización social no boicot ás reválidas. Eu voto a Ciga Ensino porque foi o único sindicato que se opuxo á reforma das pensións, que me obriga a traballar ata os 67 anos. Voto a Ciga Ensino porque cree nun ensino laico no cal non ten cabimento a religión dentro das aulas. Vou votar a Ciga Ensino porque quero que sexamos nós, o profesorado galego, os que decidamos o noso futuro e que non nolo marquen dende Madrid. Seguen os recortes, seguen as mobilizacións. Isto é o que di unha pintada que vexo todos os días cando entro no chollo a mañán. Por esa razón, porque a mobilización ensino significa a siga e tamén significa compromiso, e por compromiso voto pola Ciga Ensino. Para sermos máis útiles e máis fortes na defensa dos nosos dereitos, precisamos de todas as mans. Alto profesorado comprometido co ensino público galego, as mans de cada unha, de cada un de nós. O día 4 de decembro, vota unha man votando a Ciga Ensino.